Pero que carallos che perdeu a ti en Serramoura? Se quedo aquí son home morto. Os cadáveres non poden testificar. Alguén tivo que ver algo. Ese tipo non puido esvaecerse no aire. Son garda civil. Se me matas non pararán a acabar contigo. Se está aquí, atoparémolo, Marga. Por moi ben que se agoche, non descansaremos ata que podreza no cárcere. El e calquera que lle estea axudando. Nin te movas! Se sabes que non mía. Ti sempre falo que che sai dos collóns. Vas aprendendo. Precisámonos mutuamente. E que necesita vostede de min? Que teña os ollos abertos con Raquel. E en serio de quitarlle o neno? Eu nunca faría bromas con algo así. Intentou meterme man e imagino que non me contratará despois de pegarlle unha patada na entreperna. Igual é o que lle gusta. Ben, creo que podemos dar por rematada a entrevista. Paréceme que non preciso saber máis nada. Nin sequera o meu número. Precisamos a Bolaño e o cabrón sabe. Impórtame unha merda ese tipo. Nunca estivemos tan preto de coller a Senra. Non podemos estragalo todo agora. Está en xogo a túa seguridade. Non vou ir a ningún lado. Serán só un par de días ata que teñamos máis información sobre ese sicario. En Madrid hai moitas cousas interesantes que facer. Madrid. Está de broma. Terás que conseguilo. E pronto. Non teña moita paciencia. Estou niso. Por que pensas que pedín que me levasen a Serramoura? Luz é amiga miña. Iso era unha advertencia? Supoño que sí. Tranquilo. Non lle vou facer dano. Está aquí. Que? O asasino. Raquel. Aristo, temos que marchar. Se me ve, estou morta. Non entendo que significa isto. Sacache os ollos da túa nai, verdade? Meus pais. Estás aquí por Bolaño. Eu non teño acceso a él. Xa pensaremos algo. Polo seu ben. Mira como lles fagas algo, xuro. Nin se che ocorra matarme, oiches? Veña. Tira para dentro. Ave María Purísima. Sen pecado concebida. Hai máis dunha semana que non me confeso. Pero non me arrepinto de pecado ningún. E como é iso? Por máis que eu penso, non atopo nada que eu fixera mal. Pero iso é bon, non si? Non, padre, non. Iso non é bo. Iso é porque en Serramoura últimamente comete todos os pecados a mesma persoa. Vostede. Dos meus pecados xa darei conta eu. Esa soberbia, don Amancio, esa soberbia. A ver, faga exame de conciencia comigo. Últimamente en Serramoura vimos secuestros, xente ferida a tiros, asasinatos a sangue frío. Vimos cousas que só se ven nas películas, padre. E sabe que é o peor desta violencia que nos caeu en riba como a unha maldición? Que a culpa de todo ten a vostede. Non sei de que me fala. Pense un pouco, don Amancio, pense un pouco. Non é só non pecar. Non é só non facer o mal. É sobre todo intentar que outros non o fagan. Míreme a mí. Pensa que vou consentir esa relación antinatura entre Raquel Neira e Evaristo Fiuza? Pensa que vou tolerar que o meu neto se críe no medio desa abominación? Non, padre, non. Eu son unha boa cristiá e Raquel está mal. Xa estaba mal antes, pero despois do secuestro está moito peor. E como boa cristiá que son, voulle axudar. Voume quedar coa custodia de Monchiño. Pero Raquel é a nai dese neno, non lle pode quitar. Podo facer o que queira. E sabe por qué? Porque vostede meteu ao demo. E agora de que fala? Falo de que vostede é a persoa menos indicada para darme leccións.
que vostede ten moito máis que agachar camín. E falo de que grazas a vostede o mesmísimo Diaño está de volta en Serra Moura. Refírese a... Sí, refírome a ese Diaño. A Garda Civil teno no cuartel. Por qué? Para qué? Iso xa non o sei. Eu cumpro dicíndollo. E non se moleste en darme a absolución. Non a preciso. A fórrea para vostede. Todo ten. Achégase o gran día. Non falamos do Barça Madrid, va que non. Falamos do suizo contra Senra. E de ti contando todo diante dun xuiz. Todo o que sei. Co que sabes será suficiente. Salvo que queiras apodrecer no cárcere os 20 anos que che tocaban antes do acordo. Non, grazas. 8 anos están ben. Pois daquela non quero máis xogos, nin máis sorpresas. Nin que me toques máis as pelotas. O último non o prometo. O demais, sí. Daniel Bolaño, 57 anos. Durante máis de 10, home de confianza do narcotraficante Mauro Senra, pero algo pasou entre eles. O que? Non o sabemos. O que sabemos é que Bolaño caeu nunha redada da UCO. Eu diría que Senra vendeu, non? Ten toda a pinta. Agora Bolaño vai declarar contra el a cambio dunha reducción importante da súa condena. Cando é o xuizo? A semana que ven. E todo depende da declaración de Bolaño, claro. É a testemunha clave. O sicario é un home de Senra. E a razón pola que está aquí é clara. Quere eliminalo. Estou de acordo. Ti que dis? Enrique? Que sí, un sicario de Senra, claro. Estás ben? Sí, non sei, estarei incubando algo. Pois a incubalo a casa. Aquí quero a todo o mundo 100%. Vai ser mellor, sí. Enrique marchando a primeira, sen protestar. Moi mal ten que estar. Pase. Señora. Ese serradoiro xa parece un ministerio. Cada día trabállase menos. Tenme que asinar estes papéis. Pero volvo despois dos recreos e tal. Eses xoguetes son para Monchiño. Xa o supoño. Pero tantos nin que vivise aquí. Ainda non, pero todo se andará. Dona Teresa, por favor, sacarlle o fillo a Raquel. Eu non vou facer tal cousa. Vanllo quitar os de servicios sociais. Eu só me vou quedar co meu neto. Deixe de enredar. Só penso no futuro dese neno. Esa nai, despois do numeriño que montou na taberna... Que numeriño? Pero non o sabes. Raquel perdeu os papéis diante de todo o mundo. Foiselle a cabeza. Está ben? Claro que non. Cousa que a min me beneficia. Non é o mesmo quitarlle un neno a unha nai que quitarlle un neno a unha muller que está como a unha cabra. Raquel non é quen de cuidar do seu propio fillo. E alguén terá que facerse cargo do neno, digo eu. Quique, falábamos de ti. Sí, pero non te preocupes. Sei perfectamente cando sobro. De que coñeces a Iago? Temos amigos comuns. Eu non son amigo teu. Pero de Iago, sí. Dende os 4 anos. Ou é dende os 3? Non me acordo. Pois deberías.
É un dato importante pro discurso que darás no seu funeral se non fas exactamente o que che digo. Deixa en paz a Iago. E a miña familia, se metes a min. Xo sei. Que queres? Unha listaxe de todas as persoas con acceso ao bolaño, a planificación detallada dos seus traslados, os nomes dos gardas cos que estará en cada momento, esas cousas. E non queres que lle meta eu un tiro na cabeza? Farías iso por mí? Non teño esa información. Non a ten ninguén, só o tenente. Daquela vai pensando en 3 discursos. Papá, mamá, Iago... Vale, de acordo. Conseguirei esa información. Este é o meu mozo. Xa sabedes o que toca. Dentro de 2 horas levade ao calabozo. Controladelle a roupa que leve. Nada de cordóns nin de cintos. SS se achega a él. Metedelle 2 tiros. Imbécil. Cago na raza que deu. Non pode facer iso. Pode facer o que queira. É a boa de Monchiño. É unha bruxa retorcida e sádica. Tamén, pero é a boa de Monchiño. E Raquel é a súa nai. E terá máis dereitos unha nai que unha boa, digo eu. Se está ben, sí. Raquel está ben. Raquel está perfectamente. Contaron da taberna. Dis que perdeu a cabeza e que todo o mundo a viu. Iso non quere dicir que estea mal. O que quere dicir é que necesita tempo e axuda. Xusto o que ofrece dona Teresa. Axudarlle con neno quedando con el. Iso non é axudarlle. É enterrala viva. Non vai pensar ninguén en Raquel. Van pensar en Monchiño. E despois do espectáculo da taberna, dona Teresa ten o que precisaba para que os de servizos sociais lle fagan caso. Morta está ben. Fas de casa a tua nai. Por iso pregunto, Lois, porque te coñezo. A ver se é verdade. Veña, anímate, fillo. Se verás como retiran pronto a acusación por la morte de Mario. Estou seguro, sí. Para agonía xa chegas ti. Marga, está ben, sí. Dou yo a tua parte. Veña, bicos. Dou yo a tua parte se consigo falar con ela dunha vez, claro. Hola, son Marga. Agora non me podo poñer. Deixa o teu número e intento chamarte despois. Cago en todo, Marga. Temos un problema. Temos máis dun problema. Este é grave. Querenlle quitar a custodia de Monchiño a Raquel. Acaba de chegar esta carta do Concello. Mandan alguén para comprobar se Raquel é quen de responsabilizarse do seu fillo. Mañá, xa? Home, non. Vaya a ser que a miña filla se recupere. E Raquel xa o sabe. E como yo digo. Como me dixo que... Eu os enchoio desde que me botou Román, macho. Eu estou na ruína desde que montei esa merda de empresa de seguridade.
Eu xa nacen arruinado. Xa, pero ti non tes a Garda Civil en riba do lombo cada vez que vas mexar. Va que non? Evaristo deítase coa miña ex. Te gañas. Mal que me pese. Ti que carallo miras? Amigo. 50 euros, aquí isto remata con esa cachonda na miña cama. Contigo dentro, claro. Será comigo en riba, fala con propiedade. Levan 5 e que non. Ui, que cona. Non teño máis. Canto morto de fame. Poño que queira a esta cousa bonita. Sácame de diante este payaso. Por que non volves á mesa con Pancho e seguides chorando as vosas miserias? Porque Pancho non leva saia. E se levase, non lle quedaría así. A ver, ti que queres? Podería che dicir que quero casar contigo, ter macacos e mercar unha casiña cunha horta de tomates, pero estaría mentindo. O que quero é pasar toda a noite contigo fochicando. Non soa mal. Va que non? Pero vai un problema. Non te preocupes, os condóns poño o seu. É que non me gustan os vellos, nin os mortos de fame. E ademais, apestas. Quen é? Tes tempo, porque a historia deste dá para un libro. Muller, a versión curta. Falo da versión curta. Non lle digas ao meu pai que é Dona Teresa que está detrás de toda esta merda. Porque... No, non lle direi. Teño medo. Teresa non vai sair coa súa. Loitaremos por Monchiño. Non teño medo diso. Teño medo de que Dona Teresa teña razón. Raquel... Non son quen de sair da casa. Escoito voces que non son, teño medo metido no corpo. Con todo o que pasaches, é normal. Non é. Por que non podo falar con Marga? Quen di que non poidas falar con Marga? O seu teléfono nunca mo colle. Xa. Tens que ter paciencia. Ata cando? Ata que volva ou ata que te chame ela. E iso cando vai ser? Non o sei, Toño. Pronto. E non sei cando vai ser pronto. E pola investigación dese criminal? Como vai? Non o sabes? Sí, iso sí que o sei. Pero non che podo contar. Marga está en perigo. Iso tampouco che podo contar. Pero se poidese, diríache que non está en Madrid por casualidade. Vas ter que ir falar con el, Diego. Falar de que? Xa sabes. E por que eu? Tocouche.
Meu tenente. Sí? Teño unha idea para coller o sicario. Cóntame. Non lle vai gustar. E a Víctor menos. Se non lle vai gustar a Víctor, xa me empeza a gustar algo a min. Bos días. Hola, Enrique. Se non estás para traballar, podes... Estou ben, meu tenente. Contolle. Conta. A idea é facer que o sicario se... Temos alguén dentro. Se Bolaño fai calquera movimento, saberémolo. Teño unha idea para conseguir recuperar o que nos roubou. Hai alguén que pode axudar, pero necesito que alguén o investigue. Chámase Santos. E outra cousa. Que sabes do Crego da Vila? Chámase Amancio. Coñece a Bolaño, pero non poden saber de que. Don Amancio. A misa. Estades tolos. Ese sicario está vinculado de algún xeito a Sarxento Neira. Protexer unha compañeira non é de tolos. Non nos estás entendendo, Víctor. Queredes poñer a Bolaño como cebo para atrapar a un sicario? Mais ou menos. Pois daquela sí que vos estou entendendo. E non estades tolos, estades como putas cabras. Se facemos as cousas Se fixera de las cousas ben, ese sicario estaría na cadea. E non habería que poñer en perigo unha testemunha protexida. Corríxame se me equivoco, tenente. Equivocaste. En que? Bolaño non correría perigo ningún. Podes garantir iso? Sí. Podes garantir que non se filtraría a súa presenza en Serramoura? Porque iso tampouco vou permitir. Podo garantir. Diego, non podes. Non podes. Así que non quero ir falar máis deste asunto. Ninguén necesita o teu permiso. Onde vas? Diego! Sarxento Bazán! Veña, veña. Hai un sicario en Serramoura. Está aquí para matarte. Pero podemos atrapar se nos axudas. Que dis? Importa unha merda o que diga. Eu digo que non. Fora desta sala. Se o collemos, a ameaza desaparece. Para ti e para toda a vila. Son o teu superior. Estou che dando unha orde directa. Eu, o oficial, o mando deste cuartel. Así que fai o favor de tranquilizarte. Son un sicario. Que saibamos. Xa non son o que era. En fin, que queredes? Sacarte a rúa, finxir un traslado e obrigar o sicario a dar a cara. Usarme de cebo. Exactamente. Unha estupidez. Mira que me cae mal este tipo. Pero vou vos ter que dicir que non. Pois asunto resolto. E liscando. Pensa na xente desta vila. Ese sicario vai intentar chegar ata ti. E no seu camiño acabará con quen atope o seu paso. Sinto. Estou demasiado ocupado preocupándome por mí mesmo. Que? Que levas posto? Roupa, dona Teresa, roupa. Que roupa? A asistenta social está a piques de chegar a Serramoura e vaise fixar en todos os detalles. Non me vistas como a unha pendanga. Eu nunca he visto como unha pendanga. Entenderei ese silencio como un tes razón, Gloria, perdoa. Tes razón, Gloria, perdoa. Pero tapa o cu. Tapa o cu. Non me podo deitar con calquera, non digo tacos, algunha cousa máis. Por agora esas cousas. Se me ocorre algo máis, xa te chamarei. Chame. Non sería nin a quinta vez no que vai de mañá. Coma se te chamo 100 veces. Para quedar como un chiño, a miña imaxe ten que ser impecable. Tamén o Serradoiro. Eu non quero quedar como un chiño.
Nin eu quero ter que buscar outra socia pro Serradoiro. Así que fai o que che digo. Se es tan amable, claro. Raquel, tes que tranquilizarte. E como? Por que non falas con Marga? De algo valerá a palabra dunha garda civil. Nun accidente de tráfico pode ser. Pero con Ramón. Non sei se te entendo. Evaristo, o neno ten unha nai tola e unha tía armada con horarios imposibles a que lle dispararon na porta da casa na que vive o neno. Vale. Pois deixa a Marga fora disto. Pero ti non estás tola. Vai ser todo ben. Raquel Neira, supoño. Así, Meus sarxento, temos un asasino solto na vila. E que carallo estamos facendo? O que podemos. Controis aleatorios en todos os vehículos, rastreamos o monte en busca das armas e estamos a tanto do que fai a xente de fora da vila. O que podemos, meu sarxento. Ese sicario non está só. Ese Bolaño non é o seu obxectivo. Chegou a vila antes de que soubésemos que Bolaño ia vir. Veña, Quique. Isto dáseche ben. Axúdame a pensar, anda. Non sei, non se me ocorre nada. Sabe lo que máis me preocupa? Por que non matou a sarxento Neira cando puido facelo? Era un bo plan. Un plan imposible non é un bo plan. Está en xogo a vida dunha compañeira. Diego, para xa. Podo facerche unha pregunta, sarxento? Por que protexes tanto a sarxento Neira? Que pasa? Fodes nela? Diego, Diego, sarxento, Diego. Espera, Diego. Isto que significa? Que fodes nela ou que non fodes nela? Veña, para! Está nos Salmos, queridas irmás. Fala mentira cada un co seu próximo. Falan con linguas garatuxeiras e con dobrez de corazón. O Señor destruirá todos os labios hipócritas e as bocas que falan con soberbia. Cercando anda o mal, cando a vileza é exaltada entre os fillos dos homes. Desculpade, non podo seguir con isto. Pensa moito no seu secuestro, Raquel. Tivo que ser unha experiencia moi dura para vostede. Estar a piques de morrer e despois volver co seu fillo. Peor sería se non volvese, non? Iso é verdade. Dorme ben? Non sei se entendo a pregunta. Hai exalcohólicos que se poñen moi agresivos cando deixan de beber. E vostede que quere dicir? Que debería seguir bebendo? Quere moito, Raquel? Moito. E o seu fillo Ramón? Como se fose meu. Pero iso non é querelo moito. Co seu fillo non se fala. Non vexo a relación. Eu sí. Se quere a Ramón como se fose fillo seu. E o seu fillo lle mete malleiras polos bares. O meu fillo é parvo. Por iso lle pegou. Por iso. Daquela se Ramón fai o parvo tamén as vai levar. Eu non dixen iso.
Sí que o dixo. Dixen que podía dormirse en a medicación, non que non a tomase. E nunca perde os nervios. Eu non perdo os nervios nunca, señorita. Non perde os nervios nunca. Pero algún viño beberá. Non! Podo falar co seu fillo? Non! Considérase vostede un perigo para Ramón? Non! Ninguén se preocupa por Marga máis que a min, nin sequera a ti, Diego. Pero arreándolle a un tenente non lle vas a axudar nada a ela. Gañou unas a pulso. Tes razón, contento, piaba por elas. Pero que teñes razón non lle vai a axudar a Marga. Se non usamos a Bolaño de cebo, non imos collelo sicario. Se perdemos a Bolaño tampouco, e sen rasar e limpo. Pois haberá que usalo sen perdelo. Pois haberá que convencelo primeiro. Pois tamén. Quedei como unha tarada diante desa muller. Pois eu como un borracho. Monchino importáballe un carallo. O único que facía era buscar máis voltas. Porque ese era o plan. Sacar toda a merda que hai nas nosas vidas para quitarme a Ramón. O que non entendo é que interese pode ter o Concello en quitarche o rapaz. O Concello non, Moncho, o Concello non. Tan mal foi? Mal para eles, ben para vostede. Pero un xuiz non nos vai a apertar tanto como os apertei eu. Que queres dicir? Que se quere quedar con ese neno. Vai ter que buscar unha testemunha máis neutral. Xa, alguén que coñeza as súas miserias e que irá contalas. Sí, algo así. Non hai problema. Teño un voluntario. Díaz, o tenente saiu. Marchou co sarxento Bazán. Necesitas algo, Enrique? Xa non. Ah, pero tiña grampas. Cando me fa falta a min nunca se atopo. Pois chámeme a min. Sí, iso vou facer. Iso farei. Está Tomás. Meu tenente. Sí, don Amancio. Temos que falar. Vostede dirá, don Amancio. Creo que vos podo ser útil. Útil en que exactamente? Coñezo ben a Daniel Bolaño. De que? Iso non vos lo podo dicir. Como sabe que está aquí? Iso tampouco. E se non nos pode dicir nada, para que ven? Para axudar. Pois se quere axudar, fale. Non vos podo dicir máis do que xa dixen. Moi ben, pois a ver que opina o xuiz de que vostede... Diego. Que?
sabe lo que é o segredo de confesión? Home, por favor. Sabe o que é o século XXI? Se é verdade que coñece a Bolaño, sí que hai unha cousa. Non cambiaches nada. Vostede sí. Vai ser verdade que non foder podrece por dentro. Os segredos infames son os que me podrecen por dentro. Pois espero que os saiba guardar. Na tua miseria está a salvo comigo. Daquela vostede tamén está a salvo comigo. A que debo o honor? Quero que investigues a don Amancio calquera posible relación con Bolaño ou con Senra. De don Amancio? Sí, Enrique, don Amancio. Moi ben, as súas ordes. Por onde empezo? Non teño nin idea, así que investiga todo, antes e despois de chegar a Serra Moura. Iso vaime levar todo o día. Perfecto. Porque tes todo o día. Parece que está mellor, non? Iso é todo. Deixar que me maten para que estes inútiles collan o seu sicario. Aquí non vai morrer ninguén. Xa. Iso que me asegura? O seu xefe? Ou a Garda Civil? Vas a axudar ou non? Depende. De que? De se vostede me axuda a min. Eu xa fixen abondo por ti. Daquela sí que vai morrer alguén. E non vou ser eu. Deixarías que matasen? A sarxento Neira? Sen dubidalo un segundo. E vostede? Porque todo isto é para salvala a ela, non si patar. Que queres? Toda a estupidez da vila reunida neste local, eh? Sí. Está. Non tes móvil? Eu? Non, deixei no arriba. Sí, diga. De acordo, vou agora. Toma luz. Que non chamou? Luz, que non teño o día. Que non chamou? Dona Teresa. Bolaño vai colaborar. Que declara en contra de Raquel, eu. Esa é a idea, sí. Román botoume porque llo pediu vostede. Non me contrata ninguén, supoño que polo mesmo. Non teño un can, estou sen traballo e todo pola súa culpa. Ainda ten o callo de pedirme favores. Non é un favor, é un negocio. Os seus negocios o gaña vostede. O 10% do serradoiro é un posto de responsabilidade na empresa. Xerente soache ben? Ese é o posto de Raquel. Precisamente por iso. E só tes que declarar en contra de Raquel para que eu poida quedar co meu neto. Non tes nada que perder. Raquel xa non é nada túa. Está con Evaristo Fiuza. E o neno non leva o teu sangue, é un soutelo. Fago todo isto por el, polo seu ben. Axúdame a que este neno sexa feliz.
Quero todo por escrito. Feito. Perdoa que me presente a estas horas. Temos moito chollo no cuartel. Do que non podes falar. Marga está ben. Sí, Marga está moi ben. Diso temos que falar. Hai algo que non sabes dela. Que? Marga é garda civil. Ah, sí. Sabes que o é, pero non sabe lo que significa. E vasmo explicar ti. Exacto. Voucho explicar eu porque Marga é a persoa máis importante que teño na miña vida. E porque quero que sexa feliz. Non tes unha parella, Toño. Tes un compromiso con patas. E non é un comentario machista. A ver, como te explico? Esquécete de horarios, de vacacións, de plans. Axudarlle a xente vai a estar antes ca ti. Sempre. E iso non me podía contar Marga. Non podía. Mira, cando non volva a casa morta de cansanzo, volverá cabreada, ou preocupada, ou sen ganas de falar. E cando teña ganas de falar, terá que tragalas, porque o que pasa no cuartel queda no cuartel, é confidencial. Levo unha solla. Levas. Ao principio estaredes ben. Os 3 meses discutiredes por todo. O ano mandarémolo toda a merda. Seguramente. E que fago? Aguanta. Tira dela. Querea moito. E o máis importante. Dalle un motivo para volver a casa todos os días. Se Pancho declara, non hai nada que facer. Pancho leva séculos separado de Raquel, pero sigue co tempo... Co tempo? O tempo e ti polo medio. Ainda terá máis ganas de amolar. Tantas como para axudarlle a Teresa a quitarlle a custodia do neno. Teresa é unha cabrona sen escrúpulos. Quen sabe o que lle ofreceu? Pode falar con el. E que lle vas dicir, Evaristo? Mira onde estás. E mira onde está el. Hai outros sitios de mañar as cousas. Sí, xo sei. Coñezo ben as túas maneiras. Pero se o faz, vas perder a Raquel, cousa que a mí me faría inmensamente feliz. Pero non creo que sexa o que lle conveña. E como yo dicimos? Calando a boca. Alecrim, alecrim, dourado, que naceu no monte, sen ser semeado. Cervexa? Sorpréndeme. Cervexa. Sabía que acabarías volvendo polo teu. Falta home. Aínda non o biches enteiro. Moito me tería que fixar. Podemos deixar as pequeneces e falar de negocios? Non sei. Tes negocios dos que falar? O que imos falar ten que quedar entre nós. Traballo para Mauro Senra. Diste? Mauro Senra, o psicópata asasino. Mauro Senra, o home de negocios, o que acusan de narcotráfico.
Vaiches lo mesmo, sí. Vin a Serra Moura para recuperar algo que é seu. É iso que ten que ver comigo. Non lembra onde o deixou. Ademais de fillo de puta desmemoriado. Pobre, tenas todas. Necesito alguén que coñeza a zona e descoñeza os escrúpulos. Que son? Apúntaste logo. Ainda non sei que imos buscar. Ouro. Ouro. Do que fan os reloxos. Hai outro. Se ti traballas para Mauro Senra, eu son a monachita. E non che teño tantos pelos no cu. Estás demasiado boa. Como non te traballe a ti. Deme un segundo. Vou ter que pagar eu isto? Non sei. Que teño que facer para que me invites a cervexa? Depende. Que propós? Pero que faz? Caeu. Isto son 30 gramos. 1.200 euros. Eu, por 1.200 euros, non che saio da casa, nena. Como non haxa un par de kilos disto agochados por aí... Hai un par de kilos disto agochados por aí? Non. Daquela busca outro pailán. Hai 30. Daquela non busques nada. Son o teu pailán. Canto? O 40%. É un foguete de regalos se te portas ben. O 50. E 3 foguetes. Entramos en detalles mañán. Paréceme ben. Seguro que non queres un adianto. Un café, Luz. Bos días, non? Non te precipites. De momento un café. Tes un minuto para falar, Pancho, é importante. Pancho e o café? O café para despois. E que non nos moleste ninguén. Que sacas ti disto, Pancho? Sacar de qué? Que che ofreceu Teresa Soutelo por traizoar a Raquel. Estás me xulgando, Evaristo. Ti. Raquel é a tua ex. A muller a que un día quixeches ou non a quixeches nunca. Estás me xulgando. Que manda carallo, Evaristo Fiuza está me xulgando a min. Que che ofreceu Teresa? A ti que che importa? Quen esti para darlle leccións a ninguén? Para facer gratis. Non te pases, Evaristo. Moito cuidado que eu non son un deses merdas que bica onde pisas ti. Non, claro, ti só bicas por onde pisa Teresa Soutelo. Ella vai tomar polo cu. Hai algún problema, meu tenente? Non, por qué? Íamos mover a Bolaño 10 minutos. Sí, íamos, pero xa non imos. Un pequeno cambio nos plans de traslado. Pero por qué? Por seguridade, Enrique. Por que ia ser? Como non me dixo nada? Non sabía que agora ti eras tenente.
Non, perdoe, é que me gusta estar o tanto do que pasa no cuartel. Ben, pois agora xa o sabes. O que non entendo é por que quere falar con el. Que ten que ver Pancho co meu fillo? Calquera persoa que sexa importante na súa vida pode botar luz sobre o seu estado actual. Igual non ven. Virá. E vostede ben que o sabe, non si? Que pasa? Por que tardan tanto? Non vai ser agora. Repite iso. Houve un pequeno cambio no traslado de Bolaño, non vai ser agora. E logo, cando vai ser? Non sei, aínda non o sei, non tardarei en sabelo, pero necesito máis tempo. Non teño tempo. E ti tampouco. No mesmo sitio de sempre, nunha hora. Hola, mamá. Sí, moi ben, que tal vos? Mamá, en Tui non chove tanto. Veña, non rosmes. Mira, como está papá? Sí, unha cousa, por que non ides ata Madrid uns días vela a tía Luisa? Sí, é que falei con ela outro día e notei algo murcha. Será iso, sí. Sí, pasades uns días con ela e así tamén despexades vos a cabeza. Que sí, saco os billetes e mándovolos por mail, vale? Mamá, quero vos moito. Un bico. Daquela non cre vostede que Raquel, a súa exmuller, estea recuperada do tráxico secuestro que viviu. Non o creo. Nin que o pasado do señor Neira sexa o mellor dos exemplos para un neno. Iso tampouco o creo. Que medido, señor Fiuza, como modelo paterno para Ramón? Que non se me ocurre outro peor. Señores, eu creo que está todo dito. Eu creo que non. Mais ten o que diga eu. Que Raquel non está ben. Como vai estar? Vendo morrer dous homes pensando que a seguinte era ela. Pero Raquel é a muller máis forte que coñezo. É a mellor nai. E vai sair desta. Como sae sempre. Moncho. Mire, que Moncho foi un borracho, sabe todo o mundo aquí na vila. Pero xa non o é. E non o é porque quera esta familia máis canada no mundo. Iso sí que é un exemplo. No tocante a Evaristo... Evaristo é un túzaro. É un imbécil. Pero é o imbécil que elixiu Raquel. Eu confío moito nela. E confío nela porque o único erro que cometeu Raquel na vida foi casar comigo. Pero até ese erro soubo enmendar. É isto? Iso é o intento de suborno de Teresa Soutelo para que minta sobre Raquel. Aí está todo por escrito. E vou no sacar diante de calquera xuiz que mo pida. É unha copia, naturalmente. Non vai a ser o demo que a vostede lle pase como a min, que non é de fiar.
Entendo. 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 Grazas por chamar. Sácame todo iso de diante. A pistola. Dame un só motivo para non matarte aquí mesmo. A información era boa. O tenente cambiou de plans no último momento. E de que me serve a mí unha información que deixa de ser boa no último momento, que é xusto cando ten que ser boa? Non o sei. Non te oio. Non o sei. De nada. Non me serve de nada. Contesta. Pero quero oír lo que falades. Meu tenente. Imos sacar a Bolaño agora. Necesítote aquí. Tardo 40 minutos. Enrique, isto remata en media hora. Apura. E agora que? Agora, vasme axudar a matar a Bolaño. Terás que matarme a mí tamén. Vale. Antes ou despois de matar a papá e mamá? Que xa deben estar na estación. Sabes onde irán? Irán a Madrid. Vela a túa tía Luisa. Doulle. Dalle. Señora. Se ves cantar Vitoria, canta baixiño. Antes ou despois atoparei o xeito de quitarlle o neno a Raquel. Diso estou seguro. Por iso o vas deixar de buscar. Ai, sí? E por qué? Porque cho pido eu. E porque se non o faz, xúroche que vou casar con Raquel. Voulle dar o meu apelido ao neno e vas ter un neto fiuza. Daquela, vasmo ter que quitar a min. Monchiño é un soutelo. De ti depende que o siga sendo. Non sei se cantei Vitoria baixo da bondo para ti. Quero que esteades os dous acostados fora, de acordo? Cando chegue... Que iso de que ides trasladar a Bolaño? Que imos trasladar a Bolaño? Que parte non me entendes? Para cazar a ese sicario. Pro que sexa, Víctor, Bolaño está de acordo. Importa unha merda o que diga ese cabrón. Se lle pasa algo, perdemos a Senra. Mala sorte. Mala sorte? Mala sorte é perder as chaves. Perder a Senra é deixar libre o terceiro maior narcotraficante de Europa. Sabes cantas mortes son o ano? A vida de Bolaño vale máis que a túa. A de Marca tamén. Hola, son Marga. Agora non me podo poñer. Deixa o teu número e intento chamarte despois. Hola, son Marga. Agora non me podo poñer. Deixa o teu número e intento chamarte. Dixen xa que sode o trío de idiotas máis grande desde os payasos da tele. Pero claro, eles eran 4. Así que toca dise máis, non? Cobramos de Pancho tamén. Grazas. Coida dela. Xa me enterei do que fixeches por Raquel. Encara yo cho dixo.
Nesta vila sabese todo. Vila de merda. Pero é a nosa. Sí. Non o podemos escoller. Eu sí. Por que non mandamos a dona Teresa ao carallo e volvemos a traballar xuntos? Non me viría mal, non? Acabáramos. Ai, perdón, dixen isto en alto, non? Ai. Preparado? Eu sí. E ti? Eu tamén. Non sufras. Son duro de matar. Espera. Dame un segundo. Hai unha forma máis segura de trasladar a Bolaño. Entra comigo. Isto é de tolos. Non poderás matar a Bolaño na porta do cuartel. E por que non? Non deixarán que te achegues o suficiente. Xa teu sarxento son a tua moza, recordas? Podería ir a acampar ali diante e ninguén diría nada. Ademais, esperan un sicario, un home. Cando se decaten do que pasou, Bolaño estará morto. Eu a 300 kilómetros daqui. Sempre que ti faga a túa parte. Toca la bucina no momento exacto. Toca a bucina no momento exacto, moi ben. Para chamar a atención. Ala vou. E ti, recorda que tes pais, que tes amigos e que queres seguir tendos. Imos a mañar isto polas boas. Esta é a última vez que me fallas, guapiño. ¡Necio dentro! ¡Vamos! ¡Necesito unha ambulancia! Que carallo foi isto, Quique? Diz que hai unha muller morta. Que muller? Non sabemos quen é ela, non sabemos quen disparou, non sabemos unha merda. Xa sei que a caguei, pero é que tiña medo... Que cagaches, Enrique. Ti es consciente da gravidade do que fixeches. Dicen vos que Serra era capaz de calquera cousa antes de que Bolaño testificase contra él. Eu non pretendo que sexamos amigas, Raquel. Só che pido, por favor, que me deixes ver o meu neto.
Perdóeme, padre, porque pequei. Dame no corpo que non fun o único. Evaristo segue tirando o prezo da madeira. Non podemos traballar nesas condicións. Sen traballo non podemos vivir. Que negocie, que presione, que saca a escopeta e que lle ferre un tiro a Evaristo, que faga algo. Prohibinche que lle axudaras a Raquel. Este negocio funciona grazas a Raquel e a min. E sen este negocio vostede non é nada. Marga volve a ser Ramunda. Guapa e lista. Tendo todo para triunfar na vida, vas e metes este garda civil. O mellor non me viña mal que andases cos ollos ben abertos. Cando vayas visitar a túa moza Picoleta, por exemplo. Que queres de Marga? Estás cabreado. Non, Marga, non. Xa nin cabreo, Estou canso. Desde que te fuches, esta é a primeira noticia que teño a ti. Que facemos? Eu estou farta de estar sentada. E a cabo Beatriz Vara, manda na de comandancia. Benvida, Beatriz. Tampouco me molesta que me chamen Bea, meu tenente. Así que de comandancia. Tampouco se fían de nós. De onde o quitaches? Esa non é a pregunta. A pregunta é... onde hai 30 kilos destas cousiñas? Quen fora sabía o que facía. Un único disparo, limpo, a distancia. Dubido moito que o fiscal queira manter o trato que chegastes cando saiba que intentas fuxir. Eu, de momento, o único que vexo é xente que intenta matarme. E se non o conseguiron, non foi grazas a vos. Vou non sacar daqui. Vou solicitarlle a comandancia o seu traslado. Aínda non te escoitei confesar ningún pecado. Tempo ao tempo, pater. Tempo ao tempo. En Serra Moura nunca me quixeron ni me respetaron. O mellor agora que empecen a pasar fame. Ti xa tes algo na cabeza? Sí. E agora vostede vai me axudar a topar ese ouro, niso quedamos. Non. Don Amancio. Investiguémolo a él tamén. Estamos falando de delitos reais, de mortos reais e de máis mortos que pode haber se vostede non fala. O sarxento Bazán sempre ten que facer o que lle sai dos collóns. Necesito que me fagas outro favor. Acabaron os favores. Mira que te teño ben collido polos collóns. Se está aquí é porque aquí é onde cree que pode facer máis dano. Non vas tardar moito en recibir un sobre na tua casa. Un sobre con que? É o sicario que estamos buscando. E vai 3 pasos por diante de nós. Agora estou intentando amañar o que estraguei. Que podo facer eu para axudarche? Exactamente que sabes de Bruno?